Bueno, que esperades un pouco hoxe con este acto de protesta? Esperamos, primeiro, reflexión co anteproxecto que nos presentaron, que vexan a contestación dos traballadores e traballadoras que non están dispostos a aceitar a proposta que nos fan, e esperamos reflexión sobre todo. Mañá na mesa que está convocada espero que haxa un pouco de cordura e este proxecto se retire. Eso que fundamentalmente esperamos. Si, quería saber se tedes previsto algún tipo de actuación máis, porque parece que isto vai para longo, non? Si, o día 16 deste mes temos unhas concentracións en todas as comarcas diante dos hospitais e as distintas delegacións provinciais das consellerías, e o día 23 de febreiro manifestacións nas 7 principais cidades galegas. Perdón. Cantos autobuses viñeron e cantas persoas máis calculades que hai? En torno a 3.000 persoas. Tendes datos de cantos funcionarios da Xunta saíron a apoiar a... Home, hoxe estaban convocados os delegados e delegadas. E están traballadores das asambleas de San traballadores Caetano daqui de San Caetano, que non temos tanto. E moita xente de turnos, e xente de que está a Está turnos. xente dos hospitais que traballa de tarde, abaixado hoxe pola mañán. Están os empregados de San Caetano, de San Lázaro, mayoritariamente, e delegados que se han podido desplazar do resto da nosa comunidade. Hai que ter en conta que esta concentración se convocou con carácter de urgencia e a resposta é máis que exemplar, non, por parte dos traballadores e traballadoras públicos. Por tanto, esta é a primeira movilización que se está enmarcada dentro do calendario aprobado polas 4 organizacións sindicales desde a Unidade de Acción, e desde logo o señor Feijóo ten que replantearse o que me está planteando aos traballadores e traballadoras, tendo en conta, ademais, que é un ataque continuo contra o empregado público na rebaixa do seu salario, pero tamén contra o estado do bienestar. Creo que cando falamos de rebaixa de condicións dos traballadores e traballadoras públicos, falamos tamén do estado do bienestar, é dicir, falamos da enseñanza, falamos da medicina, e falamos da parte social tamén, que é moi importante. Quería saber se vos planteades algún tipo de folga xeral dentro da administración pública. Iso vai ser o que queiran os nosos compañeiros. Según a resposta que teñamos nas movilizacións, así serán as medidas que adoptemos. Dende logo, tal como están indo as cousas, nada é descartable. Porque o cabreo é xeral, non? Cabreo que ainda máis inflama como as declaracións de onte do señor Fontella, que quere amosar como quere levar os sectores públicos a como levou o sector da construción. E queren poñer os nosos sectores públicos como está a crisis financiera e como está a construción neste país. Eses señores son quenes queren levar adiante os servicios públicos e non ímolo consentir. Además, temos que no mes de marzo hai, con toda a probabilidade, o goberno do señor Rajoy vai poñer por decreto lei algunha recorte retributivo, polo tanto, supoñemos que terá que haber unha contestación que xa foi xerada a nivel de todo o Estado. Como definiríais el texto en general de todos estos recortes? ¿Hay algún calificativo que lo podáis más? Para, desde logo, como impresentable, innegociable, e é un ataque puro e duro aos dereitos, tanto laborais como de tipo económico, para todo o persoal do Servicio da Xunta de Galicia. E máis, algúns dos seus contidos son mesmo de carácter xurídico anticonstitucionais. Que iso, bueno, vulnera a negociación colectiva. E van moito máis alá. De todas maneras, a mí me gustaría que se me trasladara o mensaxe á conselleira de Facenda, porque está dicindo públicamente que tende unha man á negociación ás organizacións sindicales, pouca man tende cando convoca unha mesa un viernes a 1:30 da tarde para un tema tan importante como este, non? Si tuvera ganas de negociar, si tuvera ganas de facer esforzos para intentar buscar alternativas de solucións ao problema que estamos vivindo, estou convencido que nos chamaría con carácter de urxencia, pero tamén con tempo suficiente para poder argumentar as situacións que se poidan dar. Pero, desde logo, con esta actitud que está poñendo encima da mesa a señora conselleira, por tanto, o Goberno da Xunta de Galicia, primeiro mañán vamos a reafirmar o que hoxe acabamos de meter por o rexistro, que é que pedirme a retirada, e, en segundo término, decidir que para calquera outra alternativa ten que ser unha alternativa que non ataque máis ao empleado público.